A final do ano pasado saliu unha orden ministerial donde se regulan as comunidades energéticas. Entonces pensamos que unha boa idea que podemos aplicar no noso caso ao que serían as aldeas e os núcleos de población do noso municipio. Estudiamos todos os casos e creemos que con 100 kWh, que non requeriría muchísima superficie, estamos falando alrededor de 400-500 metros de parcela para meter dentro unhas paneles solares e un coste relativamente asequible, entre 60 e 70 mil euros, tería unha subvención encima do 60%, co cual pensamos que eses 100 kW pon a aldea normal, o sea que teña pois 30, 40 veciños, co coeficiente de simultaneidade, pode ser suficiente para abastecer o 100%, prácticamente, tanto a iluminación pública como que les gaste. En caso de que se gaste máis, pois hai que pagar. O sea, esa diferencia. Entonces creemos que dentro das infraestructuras que lle estamos dando aos nosos povos, que estamos facendo todos, pois, un abastecemento de auga, en condicións, algúns deles tomamos que facer pozos novos, reparar depósitos e todas as cousas, pois tamén o tema da enerxía eléctrica, que está tomando un cariz importante, pois tamén deberíamos acometelo. Entonces,